8:02 e agora marchamos ata o Grove porque alí hai un tremendo conflito entre as mariscadoras de a pé e a patroa maior da confraría. Mirade o que pasou esta mesma mañá. As mariscadoras de a pé manifestáronse no Grove pedindo directamente a dimisión da patroa maior, pero claro, ante esta situación nos preguntámonos que é o que lles pasou. Pois atentos porque as mariscadoras din que dende hai 2 anos levan vivindo unha situación insostible. Din que tanto a patroa maior como o seu equipo que non lle deixan desempeñar ben o seu traballo, que están en riba delas vixiando todo o que apañan, vixiando as cotas e din que non lles deixan traballar e tampouco nin sequera pedir subvencións. Fálanos de que son 300 familias vivindo do marisqueo de a pé e din que nesta situación están completamente afogados. Nos hoxe na Hora Galega chegámonos ata o Grove, vimos esta manifestación, falamos que as mariscadoras de a pé, pero tamén tentamos falar ca outra parte. Atendede ao Ti Denuncias de hoxe. Esta patrona non nos representa. Dimisión, dimisión, ora xa, ora xa. Reme, os mariscadores e mariscadores de a pé daqui do Grove estades en pé de guerra contra a vosa patroa. Por que? A patrona maior, sí. A que está ahora como patrona maior presentouse as eleccións tamén para representarnos a nós como mariscadora a pé e non saleu elexida. E meteron a de patrona maior a dedo. E dende aquela hai un acoso tremendo contra as nosas representantes e se lle está dando moi pouco recoñecemento. Hasta o punto de que queren incluso dimitir do posto onde foron elexidas. E nós estamos moi contentas con elas e vámonos a defender dentro do posible, sempre. Basta xa de ameazas, Sandra. Decídelo todo clariño. Esta é a situación que levades vivindo moito tempo vos aquí. Sí, porque ahora mismo todos son amenazas a xente que está traballando nos controles. Se é pongar resiembra non se pode facer así. Se é para facer para o marisco, para o tope, pois non poden, teñen que facelo como eles queiran. Non pode ser, estános manejando como marionetas. Oficinista, sala fora! Estivemos 2 anos aguantando moitas. Están amargando a nosos compañeiros, eso non pode ser. Incluso diante nosa nas reunións están intentando poñernos en contra deles. Estivemos vivindo 20 anos nunha ditadura. E ahora sentímonos libres. Por eso estamos aquí. Si colleron a persona a dedo, pois oye, escollerona, pero que mire por nós. E estivemos 20 anos con moita expresión de que non podíamos nin abrir a boca. E agora con esta xente, eu sintos como compañeiros, non como jefes. Porque son moitas cousas. Estamos cansadas. É moi triste. O que estamos vivindo é moi triste, Dende Hora Galega intentamos tamén falar co actual patroa maior, pero foinos totalmente imposible. Os compañeiros entenden que teñen o noso apoio, que damos a cara por eles, e que por favor non se vayan. Eles están ali. Eles están ali, eles están traballando, eles non poden salir de aí. Eles están aí con 7 ou 8 cámaras todos os días traballando. Xente foi a que nos votamos, a que está dando callo, a que tal, a que non deixan traballar. Están emocionados, con este apoio. Solado. E nós con eles hasta a muerte. Vamos a muerte. Eu levo 30 anos de mariscadora e nunca vin situación igual. Hai que apoiar a esta xente, sí ou sí. Antes parecía unha ditadura e agora todo o mundo pode falar. E non queredes volver atrás. E non queremos ir para atrás, queremos avanzar. Nada máis. Decomisados 50 kilos de centolas, 11 de nécoras e 1 kilo de lumbrigantes ilegais en Ribeira. A patrulleira Mar de Galicia do Servizo de Gardacostas atopou este botín de 70 kilos de marisco a bordo dunha lancha particular de recreo sen autorización para faenar. Os mandos ían 2 tripulantes veciños da Pobra do Caramiñal. Nesta operación tamén se interviron 7 viveiros sen identificar, así como 7 nasas de pulpo que carecían de permisos.